Honestamente, penso que as mareas e os procesos de unidade popular foron o mellor que lle pasaron á política deste país nos últimos anos. Foron capaces estes movimentos de ver moi ben a situación social e política deste tempo e foron capaces de facernos recuperar a ciudadanía, o protagonismo e, sobre todo, a alegría e a ilusión. Eu non quero ter que elixir máis. Non quero ter, bueno, por incomodidade propia, pero sobre todo non quero que compitan entre sí distintas forzas que existen agora, que por sorte agora, creo que hai distintas forzas que creo que sí que me representan, e porque moitas e moitas nos sentimos representados. É o momento de comer os poña de outra banda, que nos teñamos alegría, confianza e autoestima para xuntarnos e deixando fora as pequenas diferencias. Apoiaré a Marea Galega se vai máis alá de ser un mero instrumento electoral para a Galicia. Ten que ser un instrumento, unha ferramenta que sexa un revulsivo democrático para a Galicia. Que non se trata tanto de gañar a partida, de poñer a outros nos sitios, sino de mudar o tabuleiro e facer un sistema democrático máis radical, máis xusto, máis transparente e máis participativo que impida que gobernos corruptos e maneiras vellas e corruptas e malas de facer política, sexa quen sexa, estean no poder.